Aí está, aí o temos. De momento está aí desencollido e parado. Supoño que debe de ser porque me sinto falar a mí, pero logo se va a poñer a andar. Temos que esperar. Aí está, paramos de falar e puxos a andar. Pois este animal non é malo. Este aliméntase de bichos. De brao, come saltós, arañas pequenas, algunha rata pequena tamén, pero teñen que ser pequenas. Pero de inverno, el aliméntase de mazás, ervas e outras cousas. Vente para aquí, vente así, vente. Ao andar, móvese moito. Eu non sei se me foi de noite tomar unhas copas, porque parece que o leva a cabeza. E de cada pouco para a descansar. Pode ser tamén que teña resaca. A mí non hai quen me quite da cabeza, que este de noite foi de carallada. Que miro o demo, eu gravando nele, e o paisano decidiu poñerse a dormir. Ala! Aí está, xa está libre. Xa se maneja el solo por aí, como se fora da casa. Velo, aí está. Andando parece un campeón. Non sei para onde queres ir. Queres vir a canda a mí? Bueno, pois vete logo, ala. Aí o vemos como está comendo na mazá que eu lle botei. Está a saboreando. Aí o temos. Comendo, todo tranquilo, e non ten problema. Está-me olfateando a cámara. Non sei a que lle ora. Agora, encontrei aquí unha pouquiña terra e xa me deitei aquí ao sol. Vou tomar un descanso. Pero díxome a min o erizo, cando viñamos andando para fora, dixo, pasei unha noite perra. Dixo, facía un frío que pelaba. Dixo, agora, aquí ao sol, dixo, vou botar unha soneca, non sei de canto tempo. Pois agora deixarémoslo en libertad. Aló vai el ao seu aire, por alá para baixo, e lá se vai perder debaixo dos quibes, e aí queda.